Imaxina comezar o teu día escolar con temperaturas de 15 grados en clase. Isto é o que viviron as nenas e nenos da escola de Moreira en Ponteareas. As escolas unitarias, se non sabes o que son, remítoche a un vídeo no que xa o explicamos, levan anos en crise. No caso de Ponteareas, a escola de Moreira é un bo exemplo. Están a incumprirse normativas de seguridade e saúde, o que pon en risco a educación dos nosos nenos. O Concello ten a responsabilidade de garantir condicións adecuadas nas escolas locais. Con todo, a falta de acción e recursos está a deixar desamparadas as escolas e aos nosos nenos. Pero esta crise non só afecta a Ponteareas. A Xunta de Galicia é a que orquesta o desmantelamento sistemático da educación pública para potenciar a privada, onde teñen intereses económicos. Como dato, ata o 2019, o goberno de Feijóo pechou unha de cada 10 escolas públicas. Dende PEC levamos ao pleno, entre outras cousas, propostas para acometer obras urxentes nas escolas afectadas. Exiximos un plan integral de melloras para garantir a calidade educativa dos nosos nenos. Xuntas podemos loitar por unha educación pública de calidade e, polo tanto, un futuro mellor para as novas xeracións.